Labrado da miña mau, fixen coa miña navalla un aradiño de pau. Leva timón e chavella e unha rella furadora feita dunha lata vella. Ten orelleiras, rabela tan luída e rematada que namora mirar pra ela. O meu arado é tan feito que pode incluso esfender labradíos a barbeito. Teño xa que darlle estreno ao meu arado arador, o meu arado pequeno. E non sei a onde hei de ir, buscar os bois que preciso, buscar os bois pra xunguir.